Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Arribadumia, desde os estudios centrais de Canal Rías Baixas. Empezamos unha nova edición de Falemos e hoxe falaremos e abordaremos tres temas e tres asuntos importantes. Estaremos coa presidenta de Abiturga, a Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia, entre outras cosas pola nova lei que pide e que obriga a dar datos cando viaxamos ou somos aloxados, e non só nos aloxamentos, sino en outros moitos sectores. Cales son as consecuencias, cales son como está o sector, como lles afecta e cales son un pouquiño a problemática que está xerando esta nova lei que entrou en vigor o pasado día 2 deste mes. Estaremos e abordaremos o sector do viño. Acabase de firmar o acordo con Mercosur, entre a Unión Europea e Mercosur, como afecta, como vai, como ven, como foi o ano para a DO Rías Baixas, e como se presenta o sector e a denominación de orixe e o peso que teñen as denominacións de orixe para o rural e para Galicia, co secretario xeral do Consello Regulador da DO Rías Baixas, con Ramón Huidobro. Así que non o perdan. E abrimos este turno de análisis para falar de Vilagarcía, do Concello, de como foi o ano, de como está sendo o ano, de como se presenta este Nadal co seu alcalde, con Alberto Varela. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boas noites, encantado de estar aquí outra vez con vos. Bueno, e agradecemos moito que se acerque esta noite a falar connosco. A primeira cuestión, vamos a empezar polas espiñas e logo vamos indo ao solomillo. Que valoración fai da petición do Partido Popular, que surxía no día de onte, de a petición da concelleira e a súa muller Paola? Ben, é difícil estar serio con unha petición así, porque non é a primeira nin a segunda, e xa avanzo que seguro que non é a última, que é a maneira de proceder do Partido Popular. O increíble que parece o mundo ao revés. Resulta que os que non conseguiron fondos europeos cando eran goberno municipal tratan ou piden a dimisión daqueles que sí conseguiron fondos. É tan fácil como poñer unha balanza que fondos conseguiu o goberno socialista, o goberno actual para o noso concello, e que fondos conseguiu o goberno liderado polo señor Fole, no que estaba a portavoz actual do Partido Popular, Ana Granja. Xa lle digo calé, eles conseguiron cero. A realidade é que Vilagarcía non tiña eses fondos e gracias ao traballo do goberno municipal, por suposto acompañado aos traballadores municipais, pois se acadaron eses fondos, pero non solamente esos. Non solamente se conseguiron esos fondos europeos, esos fondos EDUSI, sino tamén os fondos Next Generation, se concurriu tamén en convocatorias extraordinarias con fondos da anterior Deputación de Pontevedra, e se conseguiu, por exemplo, gracias ao traballo do goberno municipal, pois que unha biblioteca fose pagada con fondos da Deputación de Pontevedra. É dicir, é sorprendente se non fora xa unha cuestión reiterada. Sabemos a intención, tratar de desgastar o goberno. Como alguén me dixo outro día, home, algo terá que facer a oposición. Pois será eso, algo terá que facer a oposición. O que eu pido en política é rigurosidade. E hai que ser un pouco prudentes. E cando ti non fuches capaz durante o teu goberno de conseguir fondos para Vilagarcía, home, cando menos, non digo que deas gracias aos que si o conseguiron, pero esas peticións grandilocuentes, cando menos, sobran un pouco, polo menos, tratan de enganar a cidadanía, dende logo nós non llevamos a entrar en eso. No seu argumentario, o Partido Popular decía un pouquiño que era por non dar ben os datos, ou por enganar nos datos. Os datos están ben publicados na web, hai transparencia, están, digamos que actualizada a web do Concello sobre... Primeiro, é dicir, para poder falar de fondos europeos hai que saber de fondos europeos. E a realidade o que estamos dando o Partido Popular é que non sabe de fondos europeos, porque estaba falando hoxe mesmo, leía nos medios de comunicación, que falaba de 6.250.000 euros, eso non son os fondos europeos que o tío Vilagarcía, porque non sei se saben que hai unha parte que ten que poñer o Concello de Vilagarcía, así que eses fondos, evidentemente, se non se vai a poder executar algún deses proxectos, pois, dende logo, non vai haber que poñelos eses cartos, non perden. Eu, dende logo, creo que o Partido Popular está bastante despistado, o entendo, que non é sinxelo manexar os fondos europeos. Agora, creo que Vilagarcía, este goberno municipal, é un exemplo de consecución de fondos europeos. E moitas das actuacións que se fixeron estes anos é gracias a ese traballo, determinadas humanizacións, inversións en moitas zonas do noso concello, é gracias a eses fondos europeos
fondos que o Concello de Vilagarcía non tiñan, que aforramos dos cartos do orzamento do Concello de Vilagarcía e que, cando nos chegamos ao goberno municipal da nosa cidade, sorprendentemente non había ningún traballo feito. Había outros concellos que levaban un ano traballando nesa convocatoria de fondos Sedusi, e a realidade é que na nosa cidade non había ni un só papel, así que non tiña moito interés en fondos europeos. Será que están interesados, ahora que están na oposición, que se querrán convertir en especialistas en fondos europeos? É unha lástima que non o fixeran cando era goberno municipal. Nos vamos a seguir traballando para conseguir máis financiación, pero non solamente fondos europeos, que son máis complexos, senón fondos de todas as administracións que nos den oportunidade, como fixemos cos fondos da Deputación de Pontevedra, por exemplo. Se a Xunta pon novas liñas de subvencións aos concellos, dende logo o Concello de Vilagarcía vai optar, e tamén lle pedimos financiación ao Estado. Nós non estamos quietos, a diferencia que fixeron outros. O Concello de Vilagarcía vai subir a taxa de o lixo pola subida que propón Sogama e que lle botan a culpa ao goberno por a aplicación da normativa europea? O Concello de Vilagarcía xa aprobou esa subida das tasas, deste caso non é un imposto, ainda que o Partido Popular confunda tamén impostos con tasas. É unha tasa, non é un imposto, e Vilagarcía pois vai a, xa dixemos, xa o probamos no pleno inicialmente, que se vai a subir ao recibo de lixo. Que vai a supoñer aos vilagarciáns pois o ano máis ou menos? Pois na maioría dos fogares vai a ser unha subida anual de 20 euros. Se van a sumar 20 euros. Hai dúas razóns, dende logo, para esa subida. Por un lado, todos sabíamos que había un novo contrato de recollida de lixo e limpeza viaria que iba a encarecer o servicio, e, por lo tanto, hai que facer un maior esforzo do noso orzamento, pero, por outro lado, unha decisión da Xunta de Galicia, coa subida do canon de Sogama, que provoca que os concellos vamos a ter que gastar máis para depositar ali os residuos en Sogama. Entón, eu non podo aventurar que vayan a ser o 100% dos concellos galegos, dende logo, pero hai moitos concellos de Galicia, e algún concello, por exemplo, desta contorna, é de diferente signo político que que goberna en Vilagarcía, que ten a intención de subir o recibo de lixo. Por qué? Pois porque hai unha normativa non é estatal, sino que é europea, que di que ese servicio non pode ser deficitario, e que os veciños e veciñas temos que pagar o custe do que provoca a xestión dos residuos. Para que? Cal é a finalidade? Non é recaudar, é que o fagamos mellor, que teñamos en consideración o cuidado do medio ambiente. Para eso, dende logo, é necesario ir ao bolsillo, para que vexamos que os que mellor o fagan vai salir máis barato. Por certo, en Vilagarcía se está falando desa subida do recibo, pero tamén podemos decir, e hai que decir o suficiente, que aqueles que reciclen máis e fagan mellor xestión dos residuos, pois apenas van a notar a subida, porque vai haber unha bonificación para aqueles que teñan a tarxeta do quinto contenedor, a de ser residuos para compostar, pois que a subida non vai a chegar aos 5 euros anuais. Así que é unha maneira de incentivar que todos fagamos esa xestión correcta dos residuos. Aquí un pouquiño, incluso como presidente da FEGAM, un concello, bueno, concretamente o Concello da Illa, se queixa a Viturga de que lle queren subir as tasas ás viviendas de uso turístico. Non sei se neste caso Vilagarcía vai a incluílas tamén con un incremento ou non, e se hai preocupación e un pouco cal sería a postura ou cal sería a visión da FEGAM para responder un pouquiño a Viturga, a Asociación de Vivendas de Uso Turístico. Ben, a FEGAM representa a todos os concellos galegos, pero a FEGAM o que é respetuosa coa soberanía de cada concello. É dicir, cada concello é mellor coñecedor de cale o que teñen que facer ou coas súas ordenanzas fiscais. Non se vai a meter o que está facendo nun concello. A diferencia co que pasou en Vilagarcía, que cando se aprobou a subida de tasas, sorprendentemente opina a Consellería de Medio Ambiente sobre o que ten que facer a nosa cidade. A FEGAM non vai a facer eso. Si podemos decir, ou entrar no debate, que hai maneiras e hai concellos que o están explorando, que eses pisos turísticos, pois hai que regular esa afluencia de turismo. Non sei se a maneira é a tasa turística para resolver os sobrecoustos que temos os concellos turísticos en determinadas épocas do ano, que non revirten esos ingresos da maneira necesaria para os concellos. Si é a través da xestión da tasa de residuos, cada concello diferente. No Concello de Vilagarcía non está ese sobrecusto aos pisos turísticos, porque consideramos que se axustaba máis, normalmente xenera máis residuos un domicilio que un piso de alquiler turístico.
De todas formas, eu entendo que é a necesidade do Concello da Isla, que é un concello moi turístico, que cada vez máis xente quere descubrir o paraíso que é a illa e que ten un sobrecusto para eles importante, que de alguna maneira ten que compensarse o Concello para poder cubrir todos eses gastos, a recollida de lixo, o servicio de limpeza, e todos aqueles servicios que prestamos os concellos, non solamente aos nosos veciños, senón aos turistas en determinadas épocas do ano. Señor Varela, en que fase, en que punto se atopa o proxecto de ampliación do polígono do Pousadoiro? Ben, dende logo o Concello de Vilagarcía, dado que quen ten as competencias non as está exercendo, as competencias en política industrial na nosa comunidade autónoma ten a Xunta de Galicia. Hai un polígono do Pousadoiro, había un proxecto sectorial que aprobou no seu día o bipartito, e que a Xunta de Galicia tivo tempo de sobra para poder desenrolala esa ampliación do polígono do Pousadoiro, e que por diferentes, eles terán que explicar as súas razóns. Eu as que escoitei, ainda que yo pedí, foi do anterior conselleiro de Industria, dicindo que había polígonos vacíos por aí, por outras zonas de Galicia. Ben, a realidade a min o que me preocupa esta zona é Vilagarcía, a realidade que hai empresas que se queren implantar no polígono do Pousadoiro non teñen espacio. Cal é a solución que pode tomar o Concello de Vilagarcía? Pois buscar outro socio para que poida facer. Cal é o socio co que se está falando, se está articulando unha solución? Pois Zona Franca de Vigo, que foi quen se sentou con nós, dixo que eles tiñan os recursos económicos e que era interesante. En esas están traballando o equipo técnico de Zona Franca, co Concello de Vilagarcía e tamén co Concello de Caldas, para posibilitar esa ampliación do polígono do Pousadoiro. Se baralla algunha data, algunha... Non, porque o lóxico é que nese traballo, pois non solamente este Zona Franca, sino Zona Franca o Concello, que, como decía, que ten as competencias que a Xunta de Galicia, pero dado que non é esa iniciativa por parte da comunidade autónoma, pois somos nós os que vamos a tomar a iniciativa con Zona Franca, e despois, se se queren sumar, pois, dende logo, sería o ideal. Se non se queren sumar, pois, dende logo, nós vamos a seguir para adiante. Señor Varela, entramos en cuestións máis concretas, se lle parece. Estamos a ano e medio de legislatura, en junio se cumplen os 2 aniños, o 50% da legislatura. Como valora o acordo da inclusión do albergue na rede de albergues públicos do Camiño de Santiago e ese acordo que foi hai 15 días, máis ou menos, un par de semanas ou 3, donde estaba aquí o secretario xeral ou director xeral de Turismo? Pois máis tardío do esperado, pero benvido sea. Ao final nos dixemos que tiñamos aí... Isto outro día facíamos un pouco de hemeroteca, é dicir, de por que o albergue está aí, que é o que nos levou hasta aquí. Isto era unha infraestructura que estaba ao lado da Casa de Cultura, estaba abandonada. A decisión era se demolela ou aproveitar esa infraestructura para continuar adiante. Se buscou a financiación tamén con fondos da anterior Diputación e, dende logo, se falou dende o primeiro momento coa Xunta de Galicia para incluírlo na rede de albergues, tanto coa directora xeral de Turismo como co conselleiro daquel momento de Cultura e Turismo. Eles nos dixeron que adiante, que se fixera, pois, da man dos técnicos da Xunta de Galicia, que se fixera según as súas indicacións e directrices, e así se fixo. Se rematou e durante moito tempo estivemos discutindo, pois, si faltaba ya e máis, se chegou a discutir, que eso foi un pouco sorprendente por parte da presidenta da Xunta de Galicia, que si non podía incluirse dentro da rede de albergues porque non era camiño oficial, home. Todos sabemos que sí, que camiño oficial, de feito, o camiño máis importante, que é a orixe de todos os camiños. Todos son importantes, pero se non fora pola nosa zona, pois, dende logo, esa barca de pedra non houbera pasado por ali. Entón, bueno, unha vez solventadas esas dúbidas que poidéramos ter todos sobre si oficial ou non, dende logo, o camiño que pasa por Vilagarcía de Arousa, pois quedou ese traballo de convencer que o albergue estaba a súa disposición, que poñía os mobles e tal. Agora está desbloqueado. Teño que agradecer ao teu actual director xeral de Turismo, o señor Merelles, que entre os dous enseguida solventamos os problemas ou os atrancos que poidera haber. Está agora a exposición pública ese convenio, porque houve que leválo a pleno, para despois poder asinalo, pero, dende logo, foi tan fácil como un par de reunións co director xeral actual de Turismo, co señor Merelles, para solucionarlo. E dentro de pouco podemos disfrutar de algo que non tiñamos na nosa cidade. Sí que pasan moitos peregrinos, sí que temos moitos turistas,
pero non tiñamos un albergue. Van a ter o privilexio, que non o ten todos os albergues do Camiño, de ter como estampa a Illa de Cortegada. E, ademais, é importante como reclamo, non? Como reclamo turístico, non só para para os camiñantes actuais, senón para os futuros, porque moita xente, un porcentaxe altísimo da xente que fai o camiño si busca como pousada, como descanso os albergues. Eso, por suposto, partimos da base que a mellor marca que ten Galicia despois do seu propio nome, que saben que os que veñan aquí saben que é un paraíso, pois a seguinte marca, o Xacobeo, todo o que ten que ver co Camiño de Santiago, está funcionando en todas partes, non hai máis que ir a unha feria de turismo para ver que do Camiño de Santiago non solamente fala Galicia, está falando a Rioja, están falando toda España do potencial que ten o Camiño de Santiago. Pero tendo en conta eso e que vayan a pasar por aquí moitísimos peregrinos, pois dende logo era unha eiva que tiña a nosa cidade, como ti ben dis moi ben, pois a maioría dos peregrinos buscan pois a experiencia do camiño de camiñar e despois esa convivencia nos albergues, na rede de albergues públicos que ten o Camiño de Santiago. E dende logo por eso foi o noso empeño en dotar a Vila García Carril pois algo que non tiña. É a miña opinión, eso ademais tamén é dicir, un albergue moi bonito, moi moderno, moi nunha zona tradicional, pois é un albergue moderno e con unha vista privilexiada na que eso non temos nós nada que ver, é unha sorte de haber nacido aquí e ter ese balcón que temos nesa zona mirando hacia Carril e hacia Cortegada, dende logo eu creo que vai a ser dos albergues que máis éxito teñen. Imos a investimentos, inversións, créditos, obras, rúas, saneamento. Que balance facemos a esta data do ano, rematando o ano 24, ano e medio despois desta legislatura? Ben, eu creo que si facemos un balance, eu sempre me gusta facer os balances a final de todos. Os balances a media altura pois sempre son máis complicados, pero a realidade podemos decir a foto. Sí, podemos decir que o 50% casi do programa co que nos presentamos ás eleccións xa está cumplido. E foi un gran ano para a nosa cidade, pois porque, dende logo, se desbloquearon temas dos que levábamos falando moitísimo tempo. Vila García requería, os mellor dito, os xóvenes de Vila García requerían unha biblioteca municipal funcional, moderna, bonita, e que estivera separada, neste caso, Salón García, polas molestias que provocaba a actividade cultural da nosa cidade que ten moita co estudio que necesita silencio, e hoxe temos unha nova biblioteca municipal donde antes se situaba o Liceo Casino. Queríamos corrixir os problemas as deficiencias ou as humidades que tivera o pabillón de Fontecarmoa, que era unha gran infraestructura no seu momento, pero que xa tiña anos e tiña os seus achaques e se fixo un investimento de máis de 2 millóns de euros para que este operativo todo, por moito que chova sempre se pode xogar en Fontecarmoa, é un pabillón acorde ao que merece o baloncesto da nosa cidade. E levábamos tamén, por exemplo, moito tempo pedindo a rexeneración da praia de Concha Compostela, que nos costou moitos viaxes a Santiago, a Madrid, a Pontevedra para tratar de desbloquealo, e por fin unha realidade, aparte da reforma que se fixo estes anos no paseo, da demolición do Cira, da hora das obras que empezarán dentro de pouco da parte desa fachada marítima, que esa parcela ao ramal que lle compramos ao porto de Vila García. É dicir, é un gran ano para a nosa cidade porque se han desbloqueado moitos proxectos históricos, como decía, e que ademais se sigue traballando en humanizar e mellorar non soamente unha zona do noso concello, senón moitas zonas do noso concello. Durante estas últimas semanas, por exemplo, se presentou as obras que se realizaron na rúa Quilino Iglesias, nos Duráns, con unha humanización moi importante, corregindo a accesibilidade, facendo unha zona de estar, de socialización dos nenos e nenas e dos maiores, porque hai ali tamén xogos, como tamén outro día se presentou a entrada do barrio da zona da parroquia de Trabanca Sardiñeira, tamén con investimento nunha zona moi complicada de resolver, porque estaba separado pola vía do tren, porque pois era unha zona que non merecía dende logo Trabanca, e se traballou para mellorar non soamente a súa imaxe, senón tamén para corregir problemas de accesibilidade. Outro día tiven a oportunidade de estar ali un ratiño cos veciños e veciñas, sempre che din algunha cousa
que hai que correxir, como é lóxico, pero dende logo decían que quen vira e quen ve, dende logo esa zona de Trabanca-Sardiña. Agora que fala deso, o plan de mobilidade sostible, que ademais foi aprobado recentemente, fai 15 días aproximadamente, non sei se é vinculante, pero como podría definilo para os veciños de Vilagarcía e que lle entenda o resto de que quere ou pretende modificar en Vilagarcía? Calquera pode entendelo, a ver se o explico dunha maneira que todos podamos entendelo sinxelamente, calquera pode entender que é un plan xeral, porque deso estamos escoitando moito, unha planificación ao longo prazo dunha cidade, é un plan xeral. Un plan de mobilidade tamén é unha planificación estratégica da cidade para os próximos 20-30 anos. Cal é a diferencia? Pois que o plan xeral é unha norma de obrigado cumplimento e os plan de accesibilidade ou de mobilidade, mellor dito, este PEMUS, pois, dende logo, vai a ser unhas directrices que os futuros gobernos que teñamos na nosa cidade nos 20 ou nos próximos 30 anos poden seguilo ou non. Son directrices que nos dicen os técnicos, claro, é unha guía, moi ben explicado, unha guía para decir por onde ten que transcurrir a nosa cidade. Cales son as directrices básicas que podemos entender todo o mundo, que o que nos está pedindo, non a Europa, sino o que nos está pedindo o medio ambiente é que demos unha pensada, que reformulemos a maneira de desplazarnos, por exemplo, nas cidades. Entón, todos os plans de mobilidade que existan, eu me atrevería a decir todos, van ir por unha mesma liña, que temos que priorizar pois o acceso peonil, temos que priorizar o acceso en medios de transporte que contaminen menos, como pode ser o transporte colectivo en autobús ou o transporte ferroviario, tamén o uso de un medio como é a bicicleta e crear unhas infraestructuras para que eso sexa seguro. E a partir de aí, pois, dende logo, cada cidade ten as súas diferencias. Outro día se falaba, pois, dende logo a oposición, sempre trata de xenerar polémicas, pois, porque determinadas actuacións concretas que plasma aí un equipo técnico que ten unhas ideas determinadas. Ben, pois, dependendo do que pensen os actuais e os futuros gobernantes nos próximos 30 ou 40 anos na nosa cidade, veremos ese plan, ese PEMUS plasmado en un 10%, en un 20% ou en un 100%, porque, dende logo, aínda que este goberno municipal ten moitas ganas e que quedalle moito recorrido todavía por diante, son actuacións que requeren moito tempo, porque ademais son inversións que teñen un custo bastante importante. Vai haber moita peatonalización ou está prevista? Ben, eu podo falar a corto ou medio prazo. A corto ou medio prazo, dende logo, na nosa cidade a máis inmediata que se vai a realizar, ademais corresponde, porque se nota moito e porque non deu no seu momento o importe, o sea, non había financiación para rematala nunha soa fase, que é a realización de Conde Vallellano. Con eso se remata unha parte moi importante e unha parte pequeniña da Avenida Mariño que xa está peatonalizado con urbanismo táctico, que é diante da peixería, para que todos nos entendamos. Se ha feito un esforzo moi importante durante todos estes anos, non somente este goberno actual, sino os gobernos, teño que decir, os socialistas, durante estes anos en Vilagarcía, porque se leva, pois, feito ese camiño de humanización, Rei da Viña, Castelao, nos Plaza de Galicia, Plaza de Independencia, Arzobispo Lago, agora con Conde Vallellano, pero es que ademais isto non se está ceñindo unha zona concreta do noso concello. Se han feito peatonalizacións ou humanizacións en Vilaxoán, se han feito humanizacións en Carril, se han feito humanizacións no barrio do Piñeiriño, que cada vez ten un maior auge, cada vez hai máis familias e xente xoven vivindo ali, ou esa mesma que estaba falando nos Duráns, que tamén é un barrio moi céntrico, que creceu con un urbanismo un pouco desordenado, pero a realidade é que se está facendo investimentos en todas as zonas do noso concello. Eu creo que o centro, pois, está moi avanzado e pouco lle pode quedar, polo menos a curto prazo, pero, dende logo, hai outras zonas do noso concello que si van a seguir tendo actuacións de humanización ou de accesibilidade, outras moi necesarias. Por exemplo, estamos correxindo unha eiva que tiña de accesibilidade, de camiños seguros que tiña, por exemplo, a Rúa Meixeiras, que se está en estos momentos en execución, o acceso na Rúa Venceslao Fernández Flores, aí tamén entrando ao barrio do Piñeiriño. Tamén seguimos investindo en saneamento, en pluviais, como se acaban de facer
presentar estes días pois en Camiño da Regueira, en Fontecarmoa, en Rúa do Canto, en Faxilde, é dicir, non soamente se está traballando no que a superficie da cidade, a humanización, senón tamén nas tripas da cidade na que estamos facendo un esforzo inversor moi importante durante todos estes anos. E nas zonas ou nas rúas peatonais ou peonís hai que ter en conta tamén que beneficia o comercio, non só os veciños, os habitantes, sino o resto dos comercios. As reunións cos veciños, digamos que son consensuadas, son a peticións deles. Unha reflexión, o primeiro que comentabas nesta, é dicir, os datos non minten, a realidade é que Vilar Cía eso non... Primeiro, que os estudios sempre din que cando as rúas se humanizan, pois, dende logo, se van a revalorizar non solamente as vivendas, senón tamén os locais. Pero en Vilar Cía, en Pontevedra ou en calquer cidade galega. Pero a realidade é que estes anos na que se ha apostado por un camiño moi claro na nosa cidade, que ese camiño das humanizacións, peatonalizacións, Vilar Cía ten unha mellor situación económica. Hai máis negocios na nosa cidade e hai un menor número de parados na nosa cidade, case a metade do que había cando nos chegamos, é dicir, se había uns 4.000 e pico cando nos chegamos, estamos agora sobre 2.000 e algo parados na nosa cidade, que eu sempre digo mesmo, é dicir, mentras haya temos que facer o esforzo tendo unhas competencias limitadas, sabendo que somos unha administración modesta e que nós non vamos a resolver o problema do paro, é dicir, o problema o resolven as empresas, os empresarios. Hai que facilitar. Claro, nós temos que dar ferramentas. Que ferramentas lle pode dar unha administración local para que a situación do teu concello mellore? Pois non somente infraestructuras, senón tamén políticas activas de emprego, como se está facendo, por exemplo, coas axudas á contratación que se fixo, ou as axudas ao traballo por contallea, é dicir, axudas aos emprendedores que estaban comenzando co seu negocio, como os bonos onde a casa tamén están axudando co noso comercio agora que ven ao Nadal, e, por certo, acordémonos tamén do noso comercio local con eses bonos onde a casa, e acordémonos dos negocios dos nosos veciños. Todo ese tipo de políticas axudan a que o número de parados na nosa cidade sexa o mellor dos últimos 15 anos, así que vamos polo bo camiño, somos unha cidade moi activa, moi viva, non nos podemos dormir, pero sabemos un camiño que temos que seguir e vamos polo camiño correcto. E máis, se o camiño se fai andando, Vilar Cía xa leva unha maratón recorrida. Moi boa, moi boa, moi boa. Imos ao Nadal, pero antes, como vai o Baicar? Fágame unha pequena mención sobre o Baicar e os estacionamientos disuasorios, ou como lle queira chamar vostede. Sí, cando se fala moito, o plan de mobilidade fala deso, cando se fala dun modelo de cidade, nós non estamos demonizando o vehículo privado, o coche, sino hai que decir que o vehículo privado é necesario, pero é necesario para os traxetos que hai que realizar. Está amosado tamén os estudios que a maioría dos traxetos que facemos son demasiado curtos e se poderían facer sin necesidade de coller o coche, pero esos son hábitos. Que é o que intentamos cambiar? É dicir, que se ti necesitas o coche, para que non estes dando voltas innecesarias pola cidade, se ha creado unha rede de aparcamentos disuasorios por toda a nosa cidade. Durante estes anos se levan habilitadas 2.700 prazas de aparcamentos disuasorios, pero seguimos traballando para que teñamos máis. A última vai a ser en Desamparados, na zona de Desamparados, ali para que nos entendamos o que non coñece tanto Vilar Cía, porque se xe fora cerca do campo municipal da Lomba, pois ali vai haber un aparcamento disuasorio. Hai outro tamén preto pola zona de Xunqueira, e seguimos traballando en habilitar máis aparcamentos disuasorios. Cal é un problema que detectamos? Que é certo, e hai que recoñecer as cousas que teñamos que corrixir, que falta sinalización e falta que todos coñezamos as posibilidades que amosa a nosa cidade. Entón, por iso se vai a facer o Baicar, pois vai a ser unha labor principalmente de sinalización, de que saibamos todos, pois estamos nun punto determinado, onde podemos ter eses aparcamentos disuasorios, que plazas dispoñemos en eses aparcamentos, e así nos permitirá, tanto se eres veciño como se eres de fora, saber que en Vilar Cía, a diferencia de outros concellos, se pode aparcar gratis. Aínda así, pois se sigue tamén, isto non acaba solamente con esa rede de aparcamentos disuasorios, esa estrategia Baicar, sino tamén se vai a aprobar, aínda que levamos tempo traballando, estamos desexando que saia ya, pero faltalle xa moi pouco, zoas de residentes para aquelas zonas do noso concello que sexa máis difícil aparcar, na que os residentes teñan prioridade,
acabamos de adquirir o parking Xoán 23, no que se van a establecer bonificacións, exencións para veciños e para tamén aqueles que veñan a mercar no noso concello, se vai a traballar tamén para outro que temos na Concha, e se estaba en negociacións a ver se é imposible con outros parkings que teñamos na nosa cidade. Hai 5 días que empezou a Navidade en Vilagarcía, señor Varela. Bueno, Vilagarcía, pois sí, podemos decir que o pistoletazo oficial comenzou fai 5 días. O que sí temos, vai haber moita extensión de moitos días por diante, de que podamos admirar moitas cousas na nosa cidade relacionadas con Nadal e moitas actividades. Cales destacaría? Pois hai algunhas, as luces, dende logo, pois xa, bueno, está é algo xa moi sinalado en todos os concellos, evidentemente hai concellos que están sendo unha referencia, eu creo que aí non pasa nada por nomealos, como pode ser o Concello de Vigo, pero dende logo aqueles que non podemos ter a capacidade económica dunha gran cidade como Vigo, porque teñen outro orzamento, temos que traballar por outras liñas, que é a que traballa Vilagarcía. Pois, por exemplo, temos unha rede, podo decir, de xardíns efímeros que están facendo as delicias non soamente dos nenos e nenas, senón daqueles que xa non son tan nenos e son moi aficionados ás redes sociais e a eso dos selfies, pois todas as bolas estas decorativas que temos na nosa cidade pois van a ser un punto de atracción moi importante. Dentro de pouco vamos a ter outra vez o mercado de Nadal, que tamén dá un ambiente navideño á Praza de Independencia. Non tes máis que ir a Fesdega para ver o festurrón e ver ali a cantidade de nenos e nenas, non de Vilagarcía, senón de toda Galicia, que están disfrutando pois da pista de xeo, de todas as actividades e as atraccións de feria que están a precios económicos, que para que estén así, dende logo o Concello de Vilagarcía ten que facer un esforzo importante. Vai haber contacontos de contos tradicionais por 14 zonas do noso rural, para que o rural este en todos lados. Nos queda algo que soamente da nosa cidade, que tomar as uvas ás 12, os ingleses pois toman o té, pois na nosa cidade tomamos as uvas ás 12 de mediodía xa dende fai moitos anos, ademais este ano. Si xa todos os anos hai moita xente na nosa cidade, este ano ademais van a estar os mozos da Arousa, moi coñecidos na nosa zona, e que nos van a facer o favor de estar ali nese acto. E os veciños e visitantes que consuman en Vilagarcía, tanto no comercio como na hostelería, están premiados, non? Hai premios entre o que aporta a Zona Aberta e o que aporta tamén o Concello, non? Vai haber premios, por suposto, aí Zona Aberta ten unha colaboración, si foron vivos e rápidos, e aqueles que compraron os bonos son da casa, pois todavía van a ter mellores descontos, aínda que a verdade é que voaron, non solamente os que están nas plataformas, sino tamén os que se venderon físicamente, así que ese día pois poden vir a tomarse as uvas con nos ás 12, despois ás 12 da noite con súas familias e amigos, pero o primeiro que poden facer é vir a Vilagarcía, que vai a estar moi animado, tomar algo na nosa hostelería e comprar no magnífico comercio local que ten a nosa cidade. E uns días despois, pois botar a carta aos Reis Magos para ver se fomos vos e nos traen algo os Reis Magos. En redes algúns veciños se queixan das luces, que son como as do ano pasado ou menos. Algún comentario? Os que están contentos están encantados, e os que se queixan? Bueno, é dicir, eu entendo. De feito, veño dunha reunión con outros alcaldes, hoxe mesmo, todos comentábamos o mesmo. É unha tradición tamén do Nadal, pois así como determinadas actividades, pois dende logo tamén unha tradición as luces, e as críticas sobre as luces en Vilagarcía, en todos os concellos de Galicia, me atrevería a decir, incluso naqueles que están facendo mellor esforzo orzamentario, é imposible chegar a todos os puntos. Cal é o esforzo que se está facendo? Creo que é entendible. Que é o que teñen que primar os concellos? Pois nestes momentos tratar de botar unha man ás zonas máis comerciales, porque ese ambiente navideño axuda a que nos acordemos do noso comercio local e botemos unha man. Por eso hai que facer un esforzo nas zonas máis comerciais das cidades. Aínda así, estes anos se intentou chegar a zonas onde antes non había iluminación de Nadal, pois agora se está poñendo máis zonas do noso rural do Concello de Vilagarcía. É imposible que todas as rúas os teñan, pero así como vexo críticas, por suposto, sempre sobre faltan luces ou non luces, tamén é certo que son moitas as felicitacións que estou recibindo, pois, por exemplo, polos xardíns efímeros dos que falábamos antes, e as bolas, todos os
o traballo tamén que realizaron os rapaces e rapazas dos obradoiros de emprego de carpintería que puxeron ali diferentes soldados típicos de Centro Europa do Nadal por zonas do noso diante do Concello, os camellos que hai a Estrella, que tamén un traballo do obradoiro de carpintería en frente do auditorio. Decir, bueno, creo que podemos estar satisfeitos da decoración de Nadal da nosa. Por falta de tempo, última intervención, señor Varela, o que queira ou convidar aos veciños de a ría de Muros Noio ou a ría de Pontevedra que veñan a Arousa, que é a capital, sempre foi a capital de Galicia, Arousa, non? Sí, home, sigue sendo Vilagarcía, dende logo vamos a ser, aunque somos o sitio máis grande, evidentemente. Eu sei, con todos os respetos, por suposto, ao resto de compañeiros e concellos do Salnés, somos a capital do Salnés, Vilagarcía, así que o que nos queda nestas datas é primeiro desexarlle unhas felices festas a todos os ointes desta casa, que disfruten coas súas familias e os seus amigos, e que aproveiten a chegarse a Vilagarcía e ver as múltiples actividades de Nadal que temos. Se teñen nenos, que non deixen de vir polo festurrón e que se acorden do comercio local de Vilagarcía, de todo o Salnés, porque merece a pena. Incluso os berres creo que chocolatada, non? Sí, é dicir, o problema aquí vai a ser non engordar estas navidades. Señor Varela, un prazer, bo Nadal, hasta unha vindeira ocasión que xa será no ano novo. Así que bo Nadal, moi boa noite, moitas gracias por asistir esta noite. Bo Nadal a todos e a todas e moitísimas gracias por convidarme, hasta a próxima. Nos vamos a policía da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Ramón Huidobro, secretario xeral do Consello Regulador da Denominación de Orixen Rías Baixas, os viños, os mellores viños blancos do mundo. Non o perdan, será dentro de un instantillo, hasta ahora mismo.